Nin as rúas molladas, nin a fina choiva, nin sequera a ameaza de que podería ter sido un chuvieiro en toda regra, lograron deslucir onte unha das citas deportivas máis populares da comarca do Lérez. A media maratón Cidade de Pontevedra encheu onte a contorna do seu río máis importante de corredores, sobre todo féminas. Non tanto pola cantidade de mulleres que competían como polo incremento de participantes que se rexistrou da anterior edición a esta, unha terceira parte máis. Houbo caídas, freadas e cautela para intentar evitar danos persoais, pero non era fácil. A pedra mollada non axudaba ás preto de 1.700 persoas que desafiaron o domingo, que decidiu vestirse de gris para a ocasión. As rúas do centro histórico estaban vixiadas por centenares de familiares que animaron a propios e extraños a completar o circuito en cada unha das voltas de que constaba a proba. Foi a que solicitou máis éxitos de inscricións nas 2 décadas que leva celebrándose a competición na cidade do Lérez. Veciños doutros municipios próximos achegáronse ata a Ponte dos Tirantes para tomar parte da saída máis numerosa da media maratón. Corredores veteráns mesturábanse con mozos e recentemente iniciados no atletismo para percorrer os 21,5 km que os levarían de volta á meta. O atleta Manuel Hurtado segue demostrando que se atopa nun gran estado de forma. Hurtado mantivo un ritmo de 3 minutos e 14 segundos por kilómetro. E non perdeu os postos de cabeza en ningún momento, pois en tan só dos 9 puntos de control non liderou a carreira, sendo un deles o primeiro, situado na avenida Corvaceiras. Finalmente, impúxose na liña de meta sacando 3 segundos ao seu máis inmediato perseguidor, Hassan Leikili. Falamos con Manuel Hurtado sobre esta nova vitoria no seu currículum. Bueno, bos días, estamos aquí na edición número 20 da Media Maratón de Pontevedra, na que por terceiro ano fun capaz de conseguir a vitoria, e moi ledo por isto, porque quería cerrar o ano a temporada 2014-2015 con unha vitoria, así o fixen, e agora un poquinho de unha semana de relax para empezar con forza a que será 15-16. Xunto a Hurtado e Leikili completou o podium en Pontevedra o atleta galego con discapacidade visual Gustavo Neves, quen acudiu á cita para acumular carreiras que lle den opcións de estar nos Xogos Paralímpicos. Na categoría feminina, a corredora Leticia Fernández segue facendo extensible o seu estado de graza. Chegaría a primeira a meta cun rexistro de 1:20:15 e case a un minuto chegaría a segunda clasificada María Jesús Gestido, completando o podium a veterana corredora do Comesaña, Soledad Castro. Leticia Fernández tivo unhas palabras para o noso programa. Hola, estamos en el medio maratón de Pontevedra. Me acabo de proclamar campeona. Estoy muy contenta porque ganar en casa siempre es un orgullo y además los ánimos del público fueron súper importantes porque en todo momento de la carrera fueron animando y ayudando muchísimo, así que estoy súper contenta y muy orgullosa de estar en esta prueba y haberla ganado. Coa entrega de trofeos terminou esta nova edición do Medio Maratón de Pontevedra, felizmente incluído de novo no calendario oficial da Federación Galega de Atletismo.